Avións, helicópteros, ultralixeiros sucaran o ceo de Lugo do 24 ao 27 de xullo na 9ª edición do Criterium Aeronáutico. O aeródromo de Rozas acollera unhas 4.000 persoas dispostas a participar de balde nun intenso programa que inclúe a Volta Aérea a Galicia. Hemos acortado un día lo que es la prueba aeronáutica. El criterio se mantiene los mismos días, pero lo que es salir a volar se vuela un día menos, porque queremos que la gente se quede en Lugo. Hemos sacrificado un poco la parte deportiva para que realmente disfruten de nuestra ciudad, conozcan nuestra ciudad y vuelvan a ella y traigan a sus amigos a nuestra ciudad. Paracaidismo, voo acrobático, bautizos de aire son algunhas das propostas ás que este ano súmanse novidades. Para maiores hai un globo que estará en estacionario, o sea, lógicamente los niños no saldrán a volar por el riesgo, ¿no? Pero por la mañana y por la noche habrá un globo en donde subirán y podrán estar, como le llaman los globeros, en situación de cautividad, pero bueno, a unos metros del suelo. A cita anual coa navegación aérea en Rozas, única no noroeste español, é un referente no noso país. O Criterium Aeronáutico é para nós unha oportunidade económica para esta provincia, para a de Lugo, que a Deputación non podía deixar de escapar. Por eso vamos a colaborar con eles en dúas vertentes, unha económica para apoiar a celebración deste evento e, por outro lado, tamén a través da Fundación TIC, da Escola de Imaxe e Son, para a elaboración de unha reportaxe que despois se difunda nas redes. Na promoción do deporte aeronáutico, o Aeroclub de Lugo conta tamén co apoio do Concello da capital. É un proxecto deportivo tamén para os xóvenes, para os mozos e mozas que podan optar a outro tipo de deporte e que o teñen pretiño daqui, aquí ao lado, en Rozas, e que poden disfrutar e coñecer outro tipo de actividades en donde, bueno, pues, seguramente van a ter outras experiencias. Durante os 4 días haberá, ademais, exhibicións de estática do Instituto Nacional de Técnica Aeroespacial, un helicóptero histórico e o da Garda Civil, e como complemento de lecer, un circuito de cars e hinchables para os máis pequenos.